Portas prende os motores do Porta América. O festival arranca este xoves enchendo de música, gastronomía e moi bo ambiente a localidade durante tres días. Unha vila que recibe o evento cos brazos abertos. O que encontrei foi todo facilidades. Estamos nun concello pequeno. O noso concello ten 2.700 persoas. Aquí estamos a punto de recibir 15.000 persoas cada día. O cal, de alguma maneira, estamos enchendo esta zona de xente de riqueza, non? E non é para menos, o desembarco de milleiros de persoas no municipio supón un importante retorno económico na vila. E para Portas, como non, é unha ledicia, un orgullo que apostaran por este pequeno concello rural para un festival destas características. Esta edición presenta de novo un cartel máis que ateigado de boa música. Sebastián Yatra, Deluxe, Nicki Nicole, Loquillo, Bad Gyal ou M-Clan son só algúns dos artistas que farán vibrar a azucreira de Portas, os que se suman tamén artistas do panorama musical galego como Ortiga e Pili Pampín ou Galician Army. De forma paralela, máis dunha trintena de cociñeiros daránlle forma ao show rocking. 33 cocineros titulares máis todos os ayudantes e los que ponemos nosotros aquí, hacen posible un formato absolutamente distinto e único en todo o mundo. A Xunta volve ser un dos patrocinadores oficiais do evento. O Porta América é xa un emblema dos nosos festivais, un festival distinto, familiar, con grandes chefs cociñando en directo, con grandes artistas nacionais e internacionais que fan deste fantástico lugar un espazo onde miles de persoas acoden cada ano a pasalo francamente ben. Outro dos patrocinadores é a Deputación de Pontevedra. O presidente provincial que elixiu Portas para o seu primeiro acto oficial salientou o traballo conxunto entre o sector público e privado que hai detrás de grandes eventos como este. Creo na suma de sinerxias, creo no traballo da man, cóbado con cóbado, escoitando moito, sen ruído, sen confrontación. Isto creo nisto como un modo, o xeito de avanzar, de construir unha provincia próspera e con futuro. O pistoletazo de saída do Porta América vai ser este xoves a 6 da tarde co concerto de Kirkyot Girl.